Dous xogadores do xuvenil A da SD Chantada falaron-nos hoxe da situación do equipo, que despois da última vitoria por 2-3 goles ante a Unión Deportiva Ourense son xa conxunto da seguinte fase. E iso queren festexar precisamente cunha nova vitoria no último encontro da presente quenda. A crónica do choque ante Ourense chegounos da súa man. Foi un partido bastante complicado porque eran os segundos clasificados e xogábamos o confirmar ser líderes nesta fase. Na primeira parte empezamos, non tiñamos balón, estábamos en campo propio defendendo, non tivemos ocasións, tampouco dábamos salido á contra. Eles tiveron un par de ocasións, pero non conseguiron facer gol e fomos ao descanso 0-0. Despois, na segunda parte, empezamos bastante mellor situados no campo e conseguimos facer 1-0 nun balón á espalda, pero empatarnos bastante rápido. Nunha xogada posterior, e o porteiro fixo unha mão fora da área e foi expulsado. Entonces, aproveitamos esa superioridade e puxámonos por diante co 3-1 e nos minutos finais puxéronos o 3-2 e tivemos que sufrir aí ata o final. Bueno, un bon resultado e o máis importante é o que significa ahora para vos. Alejandro? Significa que agora estamos líderes, que pasamos a seguinte fase e para a semana quedanos ainda un partido, temos que acabar a fase cunha victoria. Agora chegan os novos obxectivos na seguinte fase como candidatos ao ascenso. O primeiro obxectivo é acabar na zona de arriba para así acercarnos tamén ao ascenso a Galega. Os deportistas xuvenís ben saben por onde vai parte do segredo do seu éxito. Estamos traballando como máis podemos e facer equipo entre nós para axudarnos, que hai moi bo ambiente entre nós, que se nota moito e todo axuda. Estades, bueno, é un sacrificio importante o que facedes? Non, porque ao vir entrenar aquí entramos cos amigos, pasámoslo ben, traballamos e ao final nos resultados acabase vendo. Cal é o próximo partido entón desta fin de semana? Contra o Allariz, un partido que eles xa non se clasifican entre os 5 primeiros, pero nós tamén queremos acabar esta fase cunha victoria para así, para a semana seguinte xa empezamos a seguinte fase e xa temos traballado. Esa seguinte fase como se plantea? É, digamos, máis complicada, non? Porque son os equipos de maior nivel, digamos, non? Sí, claro, porque xúntanse a priori os 5 mellores equipos e a ida e volta, pódense perder puntos con calquer equipo, é máis complicado. Ainda non sabemos como son os outros equipos e temos que entrenar para conseguir os resultados que queremos.